Por este cárcere pasaron en apenas 4 anos máis de 6.000 persoas, todas elas debido aos seus pensamentos políticos. Agora xa recuperado como centro cultural, nas súas paredes comezase a dar testemunha do que ali sucedeu. Este venres, día 28, inaugurarase unha exposición co obxectivo de lembrar e homenaxear os que sufriron eses tempos escuros. Este lugar, que era un lugar triste, deprimente e terrible, se vai a convertir nun lugar luminoso. Nun lugar luminoso porque a memoria vai estar presente, gracias efectivamente a que o Concello tuvo esta sensibilidade, a memoria vai estar presente e vai ser unha enorme felicidade para moitos familiares, onde vean que de alguna maneira se vai reconocer todo o que aquí pasou. A exposición consta de varias mostras. O vello cárcere de Lugo, da guerra a posguerra, composta por un libro de memorias, notas e cartas dos presos ás familias e a recreación dunha cela individual da época. Dende o panóptico, cada cela unha fiestra que reúne por primeira vez unha serie de traballos de figuras da arte galega que dialogan co espazo e a memoria a través de obra elaborada de xeito específico para este lugar. Ademais de iso, tamén para recuperar a memoria das mulleres antifascistas borradas da historia, o módulo de mulleres acollerá nas súas celas a exposición itinerante Vermellas, unha iniciativa dos escritores Carmen Blanco e Claudio Rodríguez Fer, promotores da Asociación para a Dignificación das Vítimas do Fascismo, executada en colaboración co proxecto Nomes e Voces da Universidade de Santiago de Compostela. O vello cárcere continuará traballando para homenaxear as vítimas da represión. Aseguran que esta exposición solamente é un punto de partida. Queremos que isto sexa un espacio de memorias e que se vaya construindo pouco a pouco, por iso se habilitou un email, creo que isto é importante, que se chama memoriadovellocarcere@gmail.com para que toda a xente que teña información sobre vítimas do cárcere ou sobre o propio espacio durante este período, pois poda achegalo e seguir contribuindo a que se faga, a que se cree este espazo. As mostras, abertas ao público e gratuitas, estarán abertas desde o venres 28 de abril ata o 5 de novembro.